Estas e outros pianistas chantadinos se irán á rúa para festexar as letras galegas o vindeiro luns 14 de maio. Esta actividade da Casa da Música incluirá tamén un recital de alumnado do IES Baldo Asma de Chantada. Para romper un pouco así coa imaxe típica do piano, de que é un instrumento que só se presta para tocar música clásica, sacar o piano do seu hábitat natural, que é un salón de concerto, e leválo á rúa, sempre que a climatoloxía o permita. Entonces, o lugar onde o faríamos sería esta esplanada pequena que hai entre a Casa da Música e as oficinas do Concello, para que a xente tamén se poda sentar e estar máis cómoda a disfrutar do concerto. Vai estar basado todo en música galega, tanto de compositores galegos como de intérpretes galegos, entonces vamos a facer un percorrido dende as cancións típicas do folclore popular tradicional, como a Saia da Carolina, que todos coñecemos, ata outros temas de Luar na Lubre, de Fuxan os Ventos, de Dulce Pontes, e tamén faremos mención aos himnos, o himno local, de Chantada, o sea, a Muñeira de Chantada, e o himno provincial e o himno galego, lóxicamente. Tamén faremos algunha obra en clave de humor, como de Hai un galego na lúa, de Zapato Veloz, xa non vamos desvelar máis porque queremos que quedes con ganas de vir ao concerto. Vai haber unha sorpresa ao final de todo, que a aportación que fan os rapaces que participan no combo juvenil da escola, que está formado por voz, teclado, batería, guitarra e baixo, e van tocar unha canción como broche final que tamén ten unha temática así galega. Pero o resto son alumnos de piano que van tocar de forma individual e a dúo, con edades comprendidas desde os 11 anos hasta os 16, e hai de todo, desde alumnos que empezaron este ano e xa se atreven a tocar en público, ata outros máis veteranos. Está moi ben esta idea de sacar a Casa da Música e a música á rúa, non? Porque o mellor sí que é certo que desa maneira se achega máis a todo o público, non? Sí, nos sempre invitamos a todo o mundo, a todos os chantadinos, fora de Chantada, estamos encantados de acollelos, pero claro, entendemos que sempre a xente lle costa un poquinho máis os que non están relacionados coa Casa da Música porque non son familiares nin amigos dos alumnos, acercarse. Entonces, desta forma, esperamos que sí que se acheguen calquera persoa que pase pola rúa. O escenario serán as escaliras exteriores do multiusos e o horario da cita de 3:30 a 4:30 da tarde. Serán 15 músicos os que nos farán pasar seguramente un gran momento xunto co recital en honra a María Vitoria Moreno, a escritora que tivo unha verdadeira historia de amor coa nosa lingua.